todos, moitas gracias por vir. E, bueno, eu creo que os que estamos aquí estamos para defender a enseada, esta enseada da Malata, que é unha é a enseada máis grande que hai na ría de Ferrol, non? E sobre ela se cernen uns intereses especulativos que acabamos de comprobar que non somos gratos, non, para a autoridade portuaria, porque se nos impide o acceso a esta ponte por motivos de seguridade, igual pensou que íbamos a ser 5.000 ou 500.000 e por eso non nos deixaron subir, porque a xente que estamos aquí eu creo que non corremos perigo nin de caer, nin de facer caer a ponte, non? O sea que está claro que a nosa reivindicación está levantando ampollo en algún lado. E os que estamos aquí, eu creo que estamos porque vemos que esta infraestructura que van a construir, este tren que queren levar ao porto exterior, impepinablemente pola enseada, que non hai outra opción posible, cando claramente hai dúas alternativas máis que son moito menos nocivas ecolóxicamente e moito menos nocivas socioeconómicamente, porque inda que non o pareza, pero esta enseada sigue mantendo valores ecolóxicos, biolóxicos e socioeconómicos, porque sigue a xente faenando aquí, sigue habendo xente que recolle recursos mariños, que colle ameixas, que colle berberechos, aínda que non legalmente, porque obviamente non cumplen as medidas de sanidade, non, por como está esta enseada, pero é obvio que sigue mantendo uns valores socioeconómicos. E é unha ensenada que ademais sigue mantendo unha alta biodiversidade, hai 150 especies de invertebrados mariños nestas augas, e con esta ponte o que se vai a conseguir é que esa riqueza que temos vai a desaparecer e convírtase isto nunha esterqueira, non? Co paso dos anos isto acabará sendo unha esterqueira. E parece ser que a única alternativa é a sur, e a única razón que atopamos para que así sexa é que haxa uns intereses especulativos, non? Que queiran rechear ao final esta enseada e que especulen cos terreos granados, que serían como 1 millón de metros cuadrados, perdón, como está facendo a autoridade portuaria cos terreos de onde está o estadio de fútbol e onde están as pistas de atletismo, non? Que nos cobran o aluguer a todos os ferroláns. Entón a única razón que atopamos é esa, e estamos aquí para opoñernos a eso, e está claro que non gusta a nosa actitude, non? Así que moitas gracias por vir, e eu creo que podemos darlle outra repichoca, pero xa fixemos manifesto de que aquí estuvemos, non? Moitas gracias por vir. Gracias.